Xulio, estou encantadísima de estar aquí neste programa, porque se non o sabedes, é o mellor programa do mundo mundial. Un aplauso para Voltas con Prato! Ai, seguídenos, como sempre, nas redes sociais, en @voltascoprato, porque ademais temos aí un concurso fotográfico gastronómico maravilloso. Enviade aí as vosas fotografías de todas as receitas de entroido, iba a decir de Samaín, de entroido que estiveste facendo durante todos estes días, porque o gañador ou gañadora levará un libro do A Voltas co Prato. Sí, gracias por estar aquí. Hoxe Cañotas non puido vir, tivo que coller o día libre porque ten o vicio do festivo e tocoume a min vir aquí. Pero non vou estar soa. Hoxe van estar comigo dous auténticos artistas dos fogóns. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Lucía Vázquez. Un aplauso para eles. A mí calma, peluca. Espera, que temos un problema. Lucía no... Lucía. Estás calva, Lucía. Estás calva, Lucía. Vou aguantar un pouco. Espera. Pero que fixeche, Lucía? Nada, solo fixen. Como xa Lucía así contenta. A ver, como estás, Lucía? Boa, feito uns zorros. Como te... Estás forte, Lucía? Estou forte. Fa o crossfit. Estás forte. Ai, espera que me estou saindo do papel. Teño que poñer así. Ostras, madre mía, que aspecto teño. Ven, por favor, a peluca, o pelo, e mentras tanto imos saudar a Xulio Mato. Un aplauso para Xulio tamén. Como estás? Moi ben. Estou encantado de que hoxe estés ti aquí. En vez de Cañotas. Cañotas andará folgazaneando por aí, como sempre. Eres bastante Xulio Mato, eh? Sí. Como, que tal foi a semana? Ben. Sí? Sí. Traballaches moito? Bueno, máis que a ti. Bueno, seguro que na casa non entendedes nada, pero evidentemente entroido. Imos cociñar cousas de entroido, así que a ver que nos trae Marga de Carral. Marga de Carral, estamos no carnaval, e si filloas, orellas, o cocido, lacomos, grelos. Sempre o mesmo. A mí gustaríame que os cociñeiros nos sorprenderan con algo distinto. Unhas filloas que sapan a anís, por exemplo. Unhas orellas que sapan a grelos. Unhas rosquillas un sabor a lacón. Pasadio ben, que disfrutedes moito o carnaval e que teñades moi boa tarde e borreades moito. Un aplauso para Marga de Carral. Fantástico fondo de pantalla. Fixademos que imaxe temos, comida disfrazada entroidada, porque estamos en martes de entroido. Outro xesto máis de Rocío Barrio. Sí. Entón, Xulio Mato, que vas facer? Vou facer unhas orellas disfrazadas. Pero como disfrazadas? Pois, disfrazadas, van ser. En serio, Xulio? Orellas, pero van parecer un taco mexicano. Que foi de cando das túas aventuras por México? Sí. Non contes. Vale. Cala. É como un trampantojo, en realidad, É como un trampantojo. Vale. Máis trampa que antojo. Moi ben. Pois Xulio Mato vai facer como un taco mexicano. E Lucía Vázquez... Que chistes máis malos conta Xulio, eh? Verdad? Pois mira, eu vou facer un almorzo de entroido. Pero ti eres Xulio Mato ou eres Lucía? Lucía. Lucía, non me ves? Que che mando un remo con... Entón, saca o pelo da boca para falar. É que me está dando unha guerra peluquita. Moi ben. É que... Pois mira, vamos facer uns croissants, vámonos encher de cocido, e vamos meter un poquinho no forno, depois vamos facer unha mayonesa de grelo tamén, e cos garabanzos vamos simular uns cereais. Uns cereais? Sí, xa verás que ricos. Crocantes, quentiños. Vale. Moi de Lucía, ese. Moi de Lucía, esto. No, de Lucía este. O sea, vai ser un almorzo, non? Un almorzo. Un almorzo. Bon, almorzo, un trampantojo de un almorzo. Vale, perfecto. Pois, señoras, señores, cociñamos neste día de entroido, neste martes de entroido. Por certo, viva a esclavitud! E imos con Lucía Vázquez. Veña, vamos para lá. A ver, veña. A ver. Como vas a empezar? Mira, vou empezar, Rocío, quentando un pouquiño de auga. Vale.
Imola poñer a temperar. Vou poñer as gafas da presbicia un pouco, Son as de Xulio, claro, as gafas da presbicia de Xulio. É que senón, agora xa cos anos... É certo, é certo. É certo. Estou aquí, non podes pasar. Buah, eu teño que dicirlle a Rocío, de verdad, tome saindo un pouco do papel, pero teño que dicirlle a Rocío que teño envexa da cadeira, porque eu estou sufrindo Estás sufrindo. para mover dun lado ao outro cu. Estou sufrindo moito, Bueno, entón, auga. Mira, un pouquiño de auga a quencer, son 100 mililitros, 50 gramos de manteiga. E con isto imos empezar xa para facer a masa das nosas orellas. Moi ben. Eso derrete rápido, Se derreta ben aí, sí. Mentras, imos ir cascando aquí un oviño. E batendo un oviño. Xulio, mira unha cousa. Que é o que máis te gusta a ti cociñar do entroido? Filloas, chulas, non sei. Das sobremesas, por exemplo. Todas. Todas. Home, ten que haber algunha, Xulio. Non? Pois quizás as filloas, pode ser as filloas. Porque as filloas son moi polifacéticas. Valen para todo, as filloas. Valen para todo, valen para doce, valen para salgado, valen para postre, valen para chourizo, valen para meter dentro o lacón, os grelos... Ou uns pementos de herbón, tamén. Ai, mira! Hola, Rocío! Mira, que tal, como estás? Ben? Sí? Ai. Quedo aquí, vale? Quedo aquí. Ti, outro día, agora estou eu. Guapa! Guapa, voume manchar os dedos. Non te manches. Rocío non se mancha. Xa, pero Rocío sabe, eu non, eu estou intentando. Un pouquiño de azúcar glas. Hola, eso vai estar buísimo, Unha reladura de limón. Ostras, Limón da casa, trúxeno da casa, Este Xulio está serio como cando volve de vacacións, sabedes? Cando non quere volver de É que non me gusta nada volver de vacacións. Xa. É que xusto o que lle pasa a Xulio que volve hoxe de vacacións, mire ti, Xusto. Como de E agora vacacións. imos ir engadindo a fariña. Olé, canta fariña leva? Pois mira... Non o sabes, é o que diría Xulio. Efectivamente, é o que diría. Seguro que Lucía tamén diría o mismo. Leva 2,50 aproximadamente, porque a que che vaya pedindo. Ah, que che vaya pedindo moi de Xulio, eso sí. A que che vaya pedindo. Rocío, estás te pasando un pouco comigo, Con Xulio, que diga. Ti métete no teu papel que de momento ainda non fixeches ningún xesto de Lucía. Perdona? Vale. Seguimos con Xulio Mato, que é mellor que o Xulio Mato original. Home, eso é fácil. Entón, a que che vaya pedindo, sobre 2,50, non dixetes? sobre 2,50, pode que un pouquiño máis, Depende do tamaño que teña o ovo, claro. Moi ben. Ten que ser unha masa... É unha masa bastante lixeira, non é unha masa desa super mazacote. A ver, unha cousa. Señora directora, este é un traballo de todos, vale? É de todas. Entón, se me dis polo pinganillo, vamos con Xulio, con que Xulio vou? Co de verdad? Co de mentira? Claro. Con Lucía de mentira. Vale, entón con Xulio Mato de verdad. Perfecto, vale, pois Vale, vamos... genial, porque mira, eu xa teño a masa, vale? Voulle dar os últimos toques e vou na meter a repousar ao redor dunha horiña. Vale, deixar. Eso é o ideal. Entón vamos deixar aquí o Xulio falso, Lucía de verdade, e imos coa Lucía de mentira, Xulio de verdade. Ai, que agobio, Después. Ai. Viva a esclavitud! Viva Padrón! Viva os pementos! A ver, Lucía. Viva a Pascuilla! Viva a Pascuilla, viva a Pascuilla de Padrón. Viva a feira dos domingos de Padrón. Viva. Venga, Xulio. Perdona? Aí digo. Lucía. Mira, almorzo de entroido. Ai, pensei que ibas cambiar la voz. Que va? Non Era dou. un pelo. Un pelo. Almorzo de entroido. Mira, teño aquí un refritiño, allo e media ceboliña, vale? Un poquinho de aceite de oliva. Vale. E xa estou picando as carnes, vale? Os restos que teñamos do cocido, vale? Que hai un pouco de orella, hai un pouco de
Tociño de onte, claro. Que che pasa? Estou intentando poñer a cara de asco de Rocío. No, como cara de asco. Sabes que parece? Que estás operado de la cadera. Pois bueno, alegro moito que estés aquí, Rocío, porque chegar de vacacións e tomarme co careto de cañotas non é nada agradable, Xa, é moito millor isto. Hombre, claro. Bueno, pois eso, vamos picar a carne, vamos a botar tamén un poquinho... Move máis, Rocío, que ti non lle ter medo ao lume, verdad? Mira, ves, mira. Moi bien, moi... Veña, vamos a botar a carne, vamos a picar un poquinho grelo tamén. O único que non aproveitamos é a pataca, vale? Sí. Porque a pataca, Ai, a min dun día para outro non me gusta. Xulio, Que? temos un acuse de recibo. Ai, sí, Sí. pero eso é Lucía. Vai, perdón, Lucía, temos un acuse de recibo. Dime, Para o avó Luís, de Xaviña, en Camariñas, que ten 91 anos, que nos ve todas as tardes, mandamos un bico. ¡Mua! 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 Moitos bicos Mua. para o avó Luís. Mándalle un bico, Lucía. aí mandei, ¡mua! ¡Mua! Un bico. Gracias por vernos, de verdad. Moitas gracias. Cantos cumple? 91. 91, ten 91. 91. Ten 91. Ten 91. Moi ben. Pois que sea por moitos anos, Luís. Exactamente. Por moitos anos, e que nos veña ver un día. Efectivamente. Pois mira, Perfecto. non lle vamos a botar máis carne, porque con isto ainda facemos unhas croquetas. Vale. Vou chamar a convidada, vale? Vale. Veña. Que vas chamar, a sopapos? No, estaba remangando. Recibimos cun fortísimo aplauso a persoa que vai estar hoxe con nós, con un aplauso para Marga de Carral. Hola. Hola, Marga, ¿qué tal? ¿Cómo ¿Qué estás? tal? Muy bien. Ben. ¿Qué cómo estás, Rocío? Estou xenial. Ay, que te ves guapísima, É que- Favorece o rojo. Vou che dicir unha cousa. Este plató conmigo mellora moito máis que con Fran Cañotas. Sí, eu xa me fijei. Sen dúbida, bótate un pouquiño para diante. Sí, como Sen no. dúbida ninguna, mellora Sí, moitísimo. sí, a verdade. Ti pedíarnos algo así de entroido, non? Algo raro. Algo raro. Porque o de sempre xa está moi visto. Pois achégate a Lucía Vázquez que che trae algo maravilloso. Hola, Lucía. Benvida. Como Que tal? estás? Moi ben, aquí, fresquito, ves? Todo Sí, fresquito. xa vexo. Mira, vouche facer un almorzo de entroido. Vou lavar almozo que andaba co grelo e así mentre limpamos aquí, che explico. Mira, aí teño unha ceboliña, un pouco de allo, aceite e a carne do cocido que sobrou de onte picadiña. Ajá. Vale? Entón, isto que vamos a facer simplemente un salteado. Un salteado que vai ir dentro do noso protagonista do almorzo, que vai ser croissant. Que guai. este croissant. Entón, vamos coller os croissants, vamos rellenar e vamos meter no forno para que se integren un poquinho os sabores. Despois vamos seguir co almorzo. Vamos facer uns garbanzos, vamos facer Pois sí que original, unha sí. mayonesa, para acompañar unha mayonesa co grelo que vai recordar un té matcha. A un té matcha. Claro, té vai matcha. dar así un coloriño verde, Guau. un té matcha con leite. Pero, por que un té matcha? Non podía ser outra cousa? Por que? Pois porque é verde, cañotes, foi o que se me ocurreu. Cañotas non. Rocío. Non nos insultes. Así No, sí. no, no. Non é que- insultes. Así No, sí. no, perdón, Rocío, perdón. Por Perdón. favor. Entón, eso vale meter aí polo medio, Esto vai ser vamos a meter como, polo medio do croissant. como un almorzo, De non? feito, vou empezar a Así un baleirar pouco xa. contundente. Vamos a empezar a baleiralos xa verás. Que ben Perfecto. queda. O sea, Que un ben queda bocata aí de todo. isto. Claro, vamos a meter todo este refritiño aquí dentro. Vamos a abrir así un pouquiño por aquí. Este é o bocata que che dan en la Lin despois de cando cos restos do cocido, non? Claro, chocolate, ti pola mañá. Pola mañán. Vas pola mañán despois de sair de festa e danche iso. Claro. Non creo. Mira, vamos a rematar un pa que vexas, así podes ir con Xulio, que se non despois celas, e xa sabes como é de repugnante. Sí, sí, a verdade sí. que sí. Todo o programa con Lucía. Sí. A verdade é que sí, eh? Mira, vamos a coller Estás así con celoso, cuidado. Oiches, Cañota, estou rellenando, pues te queres fijar un pouco. no, estáse vendo, na tele estáse vendo como, a ver, mira que te dan ansias de protagonismo incluso sendo Lucía, No, me no, porque... Están dicindo, rellena un. E ti, Rocío. Ves, isto vai ir ao forno. Vamos a coller outro. Que isto... Vamos a apagar. A masa quente, a masa do croissant quente, e a carniña todo cocido, o dolce salgado, quedalle moi ben, Ten que estar vos, non? Moi rico, xa verás. Despois Para eso xa probamos. veremos, Suficientemente lime, me no, é que parece. esta pensa que é como Xulio, que quere gañar sempre gaña, que vamos, que é o millor. Estou un pouco A ver. aburrida que gane sempre. Hoxe tocará a min. Pues espero que te toque a ti, a ver. Veña, vamos con Xulio Mato, deixamos a Lucía, vamos para lá. Por favor, Marga. Hola, Xulio. Ai, Hola, Como Marga. estás? Moi ben. Encantado de que estés hoxe aquí. Pois eu tamén de verte así tan favorecido.
Encontro-te guapo hoxe. As vacacións sentaronme de maravilla. Préstame. Pasa que vive queimar moito sol, non? Queimouche un pouco o pelo. Moito pelo. Sí, verdad? Noto eu así como un tono. Ten así como reis un pouco por fora, verdad? Sí, algo raro. Pensei que era eu, pero ti tamén yo ves. Sí, tamén yo ven, sí. Gracias, Rocío. Agradezo. Os disgustos que me dá traballar con cañotas a diario. Bueno, pero cañotas, hoxe non veo muller tranquila. Gracias a Dios. Hoxe relájate. Pues sí. Tes a Rocío. Pode estar tranquilo, Xulio, pode estar tranquilo. Mira, eu estouche facendo. A ver, Que senón non me deixan explicar a receita. vale. Sí que é Xulio, eh? Pero que eu non falo así. Vamos, Que faz? vamos calar. Teño moitísima plancha e aquí ando. Eso sí, ves? Entón, vouche facer unhas orellas disfrazadas de taco mexicano. Que é un disfraz moi típico en Galicia. Sí. De mexicano. Sí. Entón, aquí temos a masiña das orellas. Vou comprobar a ver como está. Ah, mira, parece que... Xa casi. Casi. Imos probar. Iso é Imos unha soltar o orella primeiro. normal. Isto é unha masa de orella normal. Vale. O mexicano ven despois. O mexicano ven agora, debería. Agora, o chiste é, a ver, ahora que vaya fritindo, e agora tentamos darlle formiña... De orella. Non, de De taco. taco. De taco, ai. Ándale. É un pouco Ándale, laborioso. outra. Porque hai que facelas unha a unha. Pero, bueno, as orellas xa nunca as fago de moitas en moitas, porque tampouco se pode pasar moito tempo... No, que non das feito. Exactamente. Aí, A ver, sacar... con que teñamos unha ou dúas para probarnos Marga xa está, eh? Tampouco... Elo toda esta xente que hai aí no público, a ver se me dá... Bueno, para o público tamén, pero... Primeiro, nós. Primeiro nos. Primeiro vos. Primeiro nos. A ver. Vas a acabar de facer unha, o Xulio. Tío, o teu ritmo, eh? Non parece... Ahora non estás parecendo para nada Rocío Te has Barrio. transformado. Ai, sí. Aí temos unha. E a que me parece, entón? A un tal Fran Cañotas. Non veu, pero... Por aí andará. Pero o Rocío, que veo espírito... forno. O espírito te delo aquí. O espírito está por aquí. Marga, mira unha cousa. Abres o forno aí a Sí, Xulio? por favor. Veña. Rocío, faltaría máis. Ti non tes máis que pedirme? Eu estou ¿Ves? aquí para eso, por Dios. Vamos alá. Ahora vamos a deixar aí Ahora cerrámoslo. 5 minutiños. Sí, cerramos. que te pare Cerro. un pouco, Cerra. Vale, Fecha. vale. O que ti digas. Moi ben. E vamos a baixar un pouco. Está a 200, vamos a poñer a 150, que queremos que a tempere. Pois agora sí que sí, Marga. Non sei que queres agora, o que queiras. Non, ti tesme dime. que dicir ti vale. cal das dúas levarías para a tua casa. Si tes que escoller unha, claro. O feco xa teño complicadísimo, porque me lío, pareceme que aí que está Xulio, pareceme que aquí está Xa. ao revés, estou un É pouco difícil. confundida. Queres que fagamos xuntos unha cousa para A ver, tranquilizarnos? sí, por Berra favor. conmigo a de 3, viva a esclavitud. 1, 2, 3. ¡Viva a esclavitud! Aí está. Ves como en padrón, esclavitud en padrón. Que a xente non pense que decimos viva a esclavitud, así no, a esclavitud é de padrón. Sí. Vale? Sí. Pois vouche pedir que vais á zona de sufridores. Vou ir, Sí? porque isto está complicado. Está complicado, Sí. eh? Gracias, Veña. Rocío. Vamos a dar un aplauso que está con nós na Volta aos Coprato a Televisión de Galicia. Dende Carral. Bueno, hoxe é martes de Antroido e convén aproveitar. Intercambiade roupa, poñede máscaras e se de outro ou outra, que iso van estes días. A iso xogamos hoxe precisamente, a cociñar con trampa, con engano, facendo que unhas cousas parezan outras. Agora está moi de moda, pero xa o facían os antigos en Grecia. Por exemplo, parece un estropallo para limpar a cociña, pero é un pastel, é un ovo fritido, resulta que son espinacas. E para merendar, é o día perfecto para poñer unhas croquetas de arroz con leite e deixar pan para todo o mundo. Ou para meter un cocido nun croissant como fai... non sei, o falso Xulio, a falsa Lucía. Hoxe queremos sorprender, empezando pola cociña. E ollo, que despois destes excesos enterramos a sardiña. A Coresma xa case petan as nosas portas. Estade atentos porque temos preparadas grandes maravillas culinarias. Contádenos que vos parece ou que vos apetece probar en @voltascoprato, onde temos aberto o noso concurso fotográfico gastronómico. Por favor, enviade as fotografías, vale? Queremos saber quen é o gañador ou gañadora do libro do Voltas Coprato. Vamos con Xulio. É que xa está empezando a doer. Menudo rebuzno que te acabas de pegar, eh? Mira, estou facendo os cereais. O sea, que me caen Ten outro cereais. tamén así como... É que non me vais a ir, eh? Algo así. No, ademais,
Como é? Non sei. Bueno. Bueno, Rocío, xa mo explicarás Mira, despois. Bueno, garbanzos cocidos metidos en fariña de garbanzo e un poquinho de fariña de Pero trigo iso non tamén. é toura. No, mira, están aquí, Bueno. están aquí, hombre, que non. Mira, vamos a ir sacando xa a primeira, vou botar uns para que vexas como non estouran. Bueno, Rocío, a ver, non me seas, non me seas... a ver. Non me seas darzúa, Non é por min, é pola roupa. Mira, vamos alá. Botámoslos aí, co aceite quente, e deixámoslos, se van quedar... Queres probar un? No, Non queres probar un? non quero. Proba, muller. Xa estou Proba, muller. Xulio, está saltando Bueno. eso, está explotando. Lucía. Me digo, Lucía, Ven pa aquí, Sí, mira, pero vou ahora por vamos aquí, espera, vou por aquí. Ahora vamos a facer o siguiente. vou por aquí. Mira, estos xa os temos fritos, vale? Mientras se nos fan os outros. Sí. Entón, ahora vamos a botar aquí un poquinho de sal. Vamos a facer de dous cores diferentes, vale? Un poquinho de allo moído, unha pouquiña de pimenta, unha pouquiña de cebola en pó, e vamos ter tamén un poquinho de pimento doce moído. Isto pa que era? Porque vamos... Un almorzo de entroido. Mira, con esto vamos a asimilar, Pero a como imitar se uns chama? cereais. Como se chama? Almorzo de entroido. Pregunta de concurso. Para a xente que está na casa. Que cociña hoxe a falsa Lucía? Almorzo de entroido. Mira que Almorzo ben de entroido. Mira que ben hule, Rocío. Ai, ule ben. Que vaya, xogo Espera, cos teus beizos. Non meta o pelo. Que 664 4834 19. Que cociña hoxe a falsa Lucía ou o verdadeiro Xulio Mato? Almorzo de entroido. Almorzo Mira, xa de temos, entroido. os primeiros xa os temos. Chamade, 50 euros en xogo, vale? Algo máis? Mira, que vamos a facer o mismo. Espera. Vas facer máis? Temos no forno os croissants, Sí. vale? Que é un pouco o plato principal do almorzo. Vale. Vale. Ahora vamos a facer Vale, a segunda tanda de cereais. Isto máis con almorzo parece un brunch, eh? É un almorzo, non, é un Vai, almorzo xa. de entroido. Un almorzo É de un entroido que ten que señor ser almorzo. potente. Mira, ahora vamos a botar o mismo menos o pimento doce moído para aliñar estes outros garbanzos. E temos así dous tonos diferentes que nos imitan os cereais estes que hai dos desayunos, sabes? Ajá. Entón, mira, tamén meneo. Ole. E temos... Ah, os dous Aí, sabores. Claro, aí tes, dous sabores de cereais. Crocantiños, quentiños, super ricos. Ahora vamos a limpar, porque Cañotas ten un amigo que é un repurante, Sí. non sei se o coñeces ti, e sempre me di, que Sí, limpas? teme falado de Luxío. Uxío, sí, eso é. Luxío, sí. Sodes amigos, sí. Eu coñezo. Bueno, pois mira, e agora só nos quedaría unha cousa. Temos o croissant no forno, os garbanzos aquí, e vamos a facer o caldo para poder beber. Que vamos a facer un falso caldo que vai ser unha mayonesa. Que é máis falso, caldo ou ti? Non sei, pero eu teño un calorazo, ti non. Estalo pasando mal, eh? Claro, que eu teño moita capa, Sí, sí. Bueno, Pero escoita, no almorzo normalmente tomas un tazón de leite, un café... claro, pois en vez de o café, como che dixen, déxame lavar as más, Rocío. Sí, pasa. Ahora xa está apagado aí, xa non teñas medo. Mira, normalmente tomamos un café ou un té, pero che dixen que vamos a facer unha mayonesa que teña un toquiño verde que nos vai recordar a ese té matcha, que é moi san. Té mache de entroido. No. Almorzo de entroido. Almorzo de entroido con té mache de entroido. Que no, que vai ser unha mayonesa de grelo. É que estás te saindo moito do papel, eh? Vale. Como Teste fai? que lucizar un pouco. E Lucía, como che faría así? Cañotas, o sea, Rocío, estarme acabando ca paciencia. Así. Un pouco máis así. Venga, vamos a meter aquí un poquinho de grelo, Eso é o que vai fazer que sexa verde, non? que teña un toque verde. Vamos a meter, ahora, pues, o clásico dunha mayonesa, o ovo, Mimá. un chorriño de limón e un poquinho de sal. Alá. E un poquinho de sal, e agora faime falta, con permiso, que non... Estaba un pouco... É que estaba pensando que... espera. Estaba pensando que despois teño clase de perreo. Ai, sí, Sí. é boa crossfit. Entón estaba pensando, estaba estruturando o meu horario da tarde. Estaba un pouco despistado. Entón, mira, xa, ahora simplemente que Xulio, ti non tenes trascolares, non tens que levar as nenas en ningún sitio. marcho pa casa a mirar que fagan os deberes. Vale, pois veña, vamos con... Pon dixo que iba eu. Que ibas a mirar que as nenas fixeron os deberes. Ah, vale. Vamos con Xulio Mato, veña. Yo todo lo que gano lo gasto en los tacos. Mira, estou a facer, mira, teño os taquiños aí, quedaron máis ou menos feitosos, Sí. Estou facendo aquí, piquei un pouco de kiwi e unhos amorodos. Pois para ter moita plancha vas moi tranquilo, eh?
Sempre igual comigo, sempre estades igual. Teño moita plancha, isto hai que saber facelo. Xa. Veño traballar, tía, que ves? Pero que é Rocío, que non é Que son Rocío. Bueno, Acórdate. é que a veces non parece, Rocío. Ai. Mira, e aquí teño unha nata montada. E agora imos tamén a disfrazar a nata. Con palillos. Con palillos. Por qué? A quen queres matar? Vamos tinxida de verde. Non o. Chío, Pero canto lle botas? un pouquiño de nada. Un chisquín. Que cousa, Ué. Ui. Xulio. Hai un problema técnico. Xulio. Xulio. Está... Mira o son. Cuidado co pelo. Non me cae. Ah, cambiou. Pero que fixeches? É polifonía. Vale. Chupa. Pero que pasou aí? Está un pouco mal. Isto só sabe facer o Xulio Mato. Pero que pasou? Cambia, que debe patinar a varilla. Ah. Como... Patina a varilla. Como... Patíname a varillas, Ei, pero que coloriño, Ah, quédate aquí porque temos que repartir cartas, Lucía. Vale. Vale. Rocío. Imos a Castro Verde. Carmen, ¿qué tal? Hola. Hola, ¿Cómo estás? boa tarde. Boa tarde. Tento vos como cada tarde. Bueno, moitas grazas. Nos encantadísimas aquí de que nos vexas todas as tardes. Que tal o tempo por Castro Verde? Pois moi ben, moi ben. A ver, o entroido de Castro Verde é pequeniño, pero bueno, está que de maneira. Bueno, ti disfrazaches, ten entroido ou non? Pois non, a verdade é que non. Pois hai que... Pois hai que disfrazarse, Por exemplo, hai que disfrazarse... Cada ano digo que pongo para o siguiente que sí, pero despois, olvídome. Mira, eu douche unha recomendación. O máis bonito é disfrazarse de compañeros de traballo. Tamén. Pásase moi ben. Sí. Sabes que pasa? É que de eso xa non me fai falta disfrazarme, son. Por qué? Pois son cociñeira. Non, oín. Que é cociñeira. Que son Que cociñeira. non oio co pelo. Poderías te disfrazar, ocúrreseme de Xulio Mato ou de Lucía Vázquez. Do outro presentador que temos tamén. Tamén, sí, que non está hoxe, claro. Pois- Non me acordaba, sí. Oiche unha cousa, podes mandar fotos ao noso concurso fotográfico gastronómico, a ver se leva o libro. Claro. Bueno, vale, intentaremos. Claro, algunha receita que fixera. Vale, veña, por 50 eurillos quero que me digas que cociña hoxe a falsísima... Mira que é falsa como ela sola. Estás falando de min, perra. Falsa De Lucía. min, de que fai? Falsa Lucía. Ese son eu. Almorzo de entroido. Moi ben. Moi ben, Carmen, moi ben. Moitos parabéns polos 50 euriños, un bico enorme, vale? Igualmente, veña, nada. Chao. Chao. Ti rematache, Lucía? Vou emplatar. Vale, ti, Xulio, como vas? Vou emplatar. Sí? Pois vamos co público da Voltas co Prato, aí agora o andar de Rocío. Vamos co público da Voltas co Prato. Ai. Estás cansadinha, Rocío. É que isto de Rocío... Estánme doendo os osiños todos. Sí. Que, por certo, temos... Facente Rocío é agotador, Sí que é. Parece que non, No, Pero é que non tes... entendo. O sea, ela mantén o estilo... Xa na súa vida ten estilo, sabes? Claro. Entón, Por eso non se cansa. É moi sacrificado manter o estilo, Claro. Ti sí, pero ela non. Ela vive co estilo, sabes? O estilo innato nela. É que é moi difícil copiar a Rocío. É moi difícil. Non, é que é Rocío inimitable, é pero... especial, É inimitable, pero... Que difícil, Rocío? Estou non verdad. pasando mal, de verdade. Pobre Rocío. Estou non disfrutando moito, pero estou non pasando mal. Por certo, temos un público maravilloso que ven disfrazado. Moita xente ven disfrazada, ven de martes de entroido. A ver, veña, levantadevos os cativos por aí. A xente vai, mira, de espantallos, levantadevos aí.
Mira que xente tan guapa. Ole, que máis hai por aí? Hai unha princesa... Que máis hai? Levantadevos aí todos os que estáis disfrazados. Ole, mira que guai. Moi ben, Pois moitas gracias por estar con nós. Vamos lle dar un aplauso por vir disfrazadiños. Que dá gusto que a xente veña así no martes de Entroido. Agora chegou o momento de verdade para ti. Sí, está complicado, Rocío? Vas-me ter que botar unha mão. Eres a única que me chamaches Rocío todo o tempo, Eu quero Rocío. Non, está concentradísimo. Eu entrei aquí Sí, vendo Rocío. perfecto. Bueno, é que me é moi difícil xa cambiala. Porque Hombre, de somos vez en clavados, cando verdad? tamén boto de menos a cañota. Xa, Sí que xa. se bota, pero bueno, que non se oiga. Venche un aire así a cañotes de vez en cando, non? Sí, Claro. sí, home, porque son moitos días Son vendo moitos por aí. días. Queres ir... Pero aquel director... Claro, é que se me dis vamos con Lucía, pero vamos con Xulio, Ves? Aí sí que hai lío. vamos con falso Xulio. Co falso Veña, Xulio. vamos con Vale, falso Xulio. pues vamos. Un aplauso para ela que está con nós con a Voltas Coprato de Televisión de Galicia. Aquí. Guau, que pintaza ten eso. Hola! Guau. Que chulo lle quedou, Tacos de guacamole Qué con pico de bonito. galo. Con pico de galo. Que No, che moi parece? chulo, Eso é Temos moi guapo. pemento, Sí, temos guindilla, temos guacamole. Xulio, ese guacamole é un pouco radiactivo, Encántame. Ese guacamole... Pois ten un color bonito. Sí. É sí. un pouco máis... Ten o color de Chernóbil. Eu para mí que lle dou o Dos sol aguacates de tamén. Chernobyl. Tamén lle dou o sol como a Xulio. Vamos a dar un aplauso a Xulio Mato, outro dos cociñeiros falsos deste programa. Vamos con Lucía. Bueno, pois agora, Bueno. mira, eu teño o meu cafecito, Que pinta. os meus cereais, e agora faltanos O croissant. o protagonista. Teño que abrir Ábrelle aí, a porta, sí, ábrelle aí. claro. Que teño aberto para que non xa, se teño eche. aberta, ves? Isto está quentiño, está quente de verdade, Tens que ter cuidado agora o... Oh, que Cal bo te aspecto. apetece máis? O Máis tostado? o máis pequenino. O primeiro que te Este. diga, Xulio, que estás acabando o programa. Aí vamos. Aí está. Vamos a abrir así Esto para que se sería vexa. así para desayunar. Isto é, bueno, isto Pa almorzar, non pa almorzar. para merendar. Vamos a dar tamén un aplauso a Lucía Vázquez, a falsa de Lucía. Falsa. Que difícil É unha falsa. hacer esto. Vamos a mesa, Mar, vamos a probar. Bueno, pois xa estamos aquí. Chegou o momento de probar para Marga de Carral, cando que irades podedes vai. ir traendo as cousas. Madre mía. E vamos coa pregunta de concurso. Que quere facer o falso Xulio Mato coas orellas, ou que fixo, máis ben? Coas orellas? Sí, coas orellas. Que fixeches? Tacos de guacamole. Tacos de guacamole. 664 48 349, O sea, chamádenos se pode ir ao comendo, Voltascoprato, non? cando queiras podes ir probando, Ay, sí. Dios mío, pero voy a empezar por aquí. Valle dando. Eso é para botar aí, que eso é mayonesa. Pero isto non é para mollar con Claro, eso. para botar Para botarlle así por riba un pouquiño Pois e tal. pensei que iba- por porque non unha meteras unha esquinina. cullerada. Eu iba a probar. Vou porque repetir ten a moi boa pregunta pinta. de concurso. Que quere facer o falso Xulio coas orellas? Tacos de guacamole. Atende, Xulio. Tacos de guacamole. Ahora, se che digo que fales en castelán, tens que falar con acento de vasco, sabes? A ver esto. Por exemplo, se digo... de onde eres, Xulio? Au papachi. No, se no. Pues se me meto melena. Vamos a Valga. María, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Eu ben. Sí, disfrazaste ou non en Moi Entroido? ben, estás guapísimo. Moitas gracias. Disfrazaste en Entroido ou non? Eu todos os días, claro. Todos os Moi días? ben. Todos os días. Eu tamén. Bueno, todos non, Menos onte. Bueno, pues está moi ben. Pero, como non se me nota, Bueno, eso é así. Veña, por 50 euros dime que quere facer o falso Xulio coas orellas. Sí. pois aí uns ricos tacos de guacamole. Moi ben, un aplauso, que leva 50 euros, van para Valga. Moi ben, moi ben. María, pois mandamos un bico grande, gracias por chamar, vale? Igualmente, Veña, buen troido. hasta loguiño, igualmente, chao, chao. Chao. Pois chegou o momento de Marga de Carral, no que nos ten que dicir quen gaña o a voltas co prato no día de hoxe. Mira. A mí este encanta, de verdad. Esto ¿Sí? es un desayuno, Como pero demanda. súper completo, un almuerzo ahí y tal.
Eu iba a probar eso pensando que xa era o meu café de pola mañán. Pero este pareceme un poquinho máis light, para empezar a mañán quedaríame con este. ¡O falso Xulio! Aí está! Bueno, señores, non marchamos. Queden coa actualidade, queden co que anda aí. Vémonos mañán con máis receitas no Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Ai, ás 10 da noite, Cañotas está no a penaltis, vale? Chao, chao, chao.